As políticas están a facer de, de recorte do investimento público, é evidente que iso non está xudando a reactivar a economía, todo o contrario e xunto con eso, con todas, todas as políticas tamén que se están a facer de precarización das condicións de traballo, de recorte dos salarios, eso que está a provocar que cae o consumo e que arrastre consigo tamén o que é a propia, a propia producción e as, e as empresas que, que sostenhen ese, ese tecido productivo. Non? Aquí é evidente que o Estado español encontrase con problema a hora de sair da crisis, que é o propio, a propia configuración do, do modelo de Europa que se deu, non? o feito de que se camiñe cara un modelo de Europa profundamente centralista, un modelo de Europa onde o que prima son fundamentalmente as políticas neoliberais, se si a maiores temos en conta de que o feito de pertenecer O Estado español, a eurozona, leva a que renunciar a ter, política, ter políticas monetarias, a ter incluso un banco central propio con capacidade de, de, de emitir moneda ou de evaluar a moneda nunha situación de crisis como a que estamos, pois, leva a a situación que se está a dar. Non? Evidentemente, pretende-se sair da crisis e mellorar a, a economía española, facela máis competitiva de cara a facilitar a súa exportación, como non ten política monetaria pola vía de precarizar e reducir os salarios. Claro, iso ten dous grandes problemas. Un deles, primeiro, que o que xenera iso é a caída do consumo, tendo en conta que fundamentalmente a economía do estado español sosténse en base ao que é a produción e o consumo interno, pois iso que leve a unha caída da, da propia, da propia economía, economía, deteriora moito máis a situación e ainda se perde moito máis emprego. E despois que buscar esa saída de precarizar as condicións de traballo como a alternativa para favorecer a recuperación da economía pola vía de exportación, iso, iso tamén o están facendo outros países da propia Unión Europea, polo tanto, é buscar unha saída eh, que non serve porque non che abre novos mercados, porque ao final encontras de como outros estados tamén que compiten ese mesmo mercado recurren aos mesmos mecanismos, pois tampouco iso é a solución e en calquera caso eh, donde está o límite a esa precarización das condicións de traballo e de caída dos salarios para que a túa economía sexe realmente competitiva. Entón é evidente que isto está nos levando a un, a un camiño sin saída, a prova deso, é que a pesar de todas estas medidas que se están tomando ou como consecuencia de todas estas medidas que se están a tomar pois seguimos nunha situación de recesión económica, cada vez destruíse máis tecido productivo, incrementase máis o desemprego e a verdade é que nos próximos anos non se ve que haxe unha perspectiva de, de saída a, toda, a todo isto. Entón, nos desde o primeiro momento criticamos que isto non é a saída, que había que ir a hacer outro tipo de políticas eh, económicas, pero é evidente que estas políticas estánse montando, como comentaba antes, en función dos intereses da banca, dos especuladores, do capital financiero, non se fan pensando nos intereses da maioría, e, polo tanto, bueno, para quen se están facendo estas políticas, si son políticas positivas, porque aí están os beneficios que está obtendo a banca e as grandes empresas multinacionais, incluso nesta época de crisis. Non? Eu creo que aquí está se dando en torno á situación da crisis económica varios feitos curiosos, non? que ademais son, son moi demostrativos De, do servicio de que están os actuales gobernos no tema, por exemplo, da Constitución Española, é dicir, aquí cada vez que se plantexa o debate de, de ir a un reconhecemento na propia Constitución do carácter plurinacional do Estado Español, do dereito de autodeterminación das nacións que o integran, curiosamente sempre se plantexa por parte do poder do, desde unha visión claramente centralista eh, que non é posible modificar a Constitución Española, que hai que respetar respectala, que a Constitución é algo que serviu para garantir pois, a paz e a tranquilidade entre o Estado español nos últimos anos desde a transición, pero curiosamente, cando se trata de modificar a Constitución desde o punto de vista de defensa dos intereses da banca ou do capital financiero, como foi a última reforma esa, para garantir que houvera prioridade a hora de, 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 de pago da, da débeda do Estado, que tuveran prioridade para cobrar o, a propia banca frente ao que podía ser eh, investimentos de carácter, de carácter público ou de dereitos fundamentales como o dereito ao ensino ou o dereito á sanidade, aí rapidamente os dous grandes partidos estatais puxeronse de acordo e modificaron a Constitución Española nun mes. Non? Entón, cando vexe, cando interesa Pois defender os intereses do capital non hai problema para modificar a Constitución, pero se é para que recoñeza eh, modificar a Constitución no sentido de que se recoñeza o carácter plurinacional do Estado e, polo tanto, desde un punto de vista de democratización máis do propio Estado, eh, eso entón eh, é inasumible e non se pode facer eses cambios. Non? E con respecto ao que falabas de recentralización do Estado, que eso evidentemente obedece a un modelo ideolóxico da, da, da dereita española, da concepción centralista que ten o Estado español, tamén se dá unha, unha contradición clara, é dicir, esa mesma dereita española non ten problema en ceder cada vez máis competencias ás institucións europeas, vaciando pois, competencias do Estado pois, en aspectos fundamentales, como comentábamos antes, como todo o que ten que ver, por exemplo, ca política fiscal ou financeira. Cando se trata de falar de, de competencias, de cesión de competencias, As, as nacións que componen o Estado español, aí automáticamente aparece pois, a súa visión centralista do Estado e camiña cara unha recentralización xa non só non se ceden competencias senón que se intenta incluso restar das competencias que hoxe teñen cedidas as comunidades autónomas non? entón é evidente que detrás de todo este debate e de todas estas políticas que se están facendo de tipo económico, de tipo social ou da propia ou de tipo xurídico-político sobre o que é o modelo de Estado en moitos casos demóstrase que hai toda unha unha concepción e un modelo ideolóxico tempos da, da, dereita española e centralista e profundamente reaccionaria, non? Que moitas veces esas medidas nada ten que ver con alternativas á saída da crisis económica, non? É evidente que para nós era fundamental eh, que a sociedade abri, que as sociedades abrir un debate de por que se dá esta crisis económica e onde poden estar as saídas, non? É dicir que se falara realmente de modelos económicos, de modelos sociais, ora iso só vamos poder facer ou só estamos a facer a... A través dos nosos propios medios, porque os grandes medios de comunicación están cada vez máis controlados polo capital financiero e, polo tanto, nunca nos van dar esas posibilidades de espallar dentro da poboación esta idea e este, este debate, non? Eso, eso é así. E, bueno, iso tamén é reflexo de, do tipo de modelo de sociedade que está configurando, que son cada vez modelos máis antidemocráticos, tanto desde o punto de vista da información, porque a información cada vez está máis, máis manipulada e controlada polo propio poder financiero, como desde o punto de vista tamén de quen toma, de quen, de que institucións son as que promoven as políticas económicas e sociales, non? Estamos a ver como prácticamente moita destas políticas que despois son os, evidentemente, dáselle o so visto bon nos parlamentos, é dicir, que as forzas políticas presentes neses parlamentos pois non son alleas a todo este tipo de situación, pero vemos que son políticas que veñen dictaminadas ou dirixidas desde institucións como o Fondo Monetario Internacional ou o Banco Central Europeo, que son institucións que funcionan totalmente ao marxen do, do control da ciudadanía, e as institucións aquelas que elixen directamente a ciudadanía co seu voto, como pode ser mesmo o Parlamento Europeo, pois é unha institución totalmente marxinal que nin pincha nin corta en todas estas políticas que promove a propia Unión Europea. Entón, eu creo que, bueno, temos que ser conscientes que aquí están se configurando un tipo de modelos de sociedade cada vez máis, máis anti, democráticos onde cada vez a cidadanía ten moito menos posibilidades de incidir nas políticas económicas e sociais que que se fan e que despois afectan de forma moi moi directa, claro. Todas estas políticas de recorte de dereitos eh, sociais ou laborais Como venen acompañadas dun nivel de contestación social importante E o que está a facer o poder e a dereita Pois é, intentar limitar o máis posible esa contestación social Daí a modificación que, que se está a plantexar de, do Código Penal para intentar bueno, pois, darlle a consideración de, de delitos a, a manifestacións de carácter social que ata agora non tiñan ese carácter ou incluso mesmo eh, penalos con, con penas pois, de, de moito máis duras das que había até agora. Non? É o mecanismo que ten a, a dereita e o poder para intentar cortar todo o posible o que é a contestación social ás súas políticas tan antisociais obreiras. Nos últimos anos xa vimos sufrindo pois xuicios moi duros con penas de solicitude de penas de cadea importantes para moitos dos nosos compañeros e compañeras pois, por participar en conflitos laborais. Somos conscientes tamén que por parte do poder na medida en que se vaya agudizando a situación de crisis económica e de crisis social pois van a continuar a incrementar a política de, de represión. Pero bueno, tamén sabemos que, que nós o que non podemos facer é, mudar, é mudar o que ve a nosa, a nosa conducta de, de defensa dos dereitos da clase traballadora. Estamos nunhas circunstancias eh, sociais e políticas eh, realmente moi duras, moi, moi complexas tocou nos vivir nestes momentos tempos moi difíciles para a clase traballadora e para as súas reivindicacións nunca foron fáciles e nestes momentos a situación evidentemente está moito máis complicada agora o noso papel, lóxicamente, como organización sindical e máxime en tempos tan duros para a clase traballadora, é dar un paso á frente, ponernos ao frente da contestación social, ainda sendo conscientes de que vamos a ser víctimas da, da represión do poder, bueno, pues tendremos tamén que, que crear conciencia e aglutinar forzas para ter capacidade tamén de responder a esta política represiva a maiores de seguir acumulando forzas para reivindicar un cambio de políticas económicas e sociales en favor da maioría social e no noso caso como país en favor dos nosos intereses como, como nación. Non?